laico, dentro da mojada. Cariño, estoy agarrándose. Un pouco o contrario do que acaba de ver. A persoa que fai moitas cousas, eu non fago nada, porque o que fixo é que eu non sei facer nada, eu o que fago é falar. Falo moito, verdade? Porque iso se trata esta historia. Eu teño que aclarar, por si ves alguna reticencia entre o público, que eu nací na cidade da Coruña. Eu, hai moitos anos xa, que marchei da cidade da Coruña para Santiago, tive que marchar exiliado porque resulta que é moi difícil vivir na Coruña se és celtista. E eu quixen... Xa sabes, as cousas se complican en que veño moito a través de celtista, pois xa tamén son bastante seguidor do Barça. Tive un problema a semana pasada, porque, claro, eu tiña ilusión de que o Celta que gañase o Barça. Foi unha das primeiras veces na miña vida que me disgustei antes dunha victoria do Barça. Pero, en fin, que se vai facer? Así é a cousa. Bueno, isto que fago eu, chamanlle, estou facendo agora, mais ou menos, normalmente por aí chamanlle monólogo, pero non digo do que xeito que sí. A impresión é que vou pisar, uso este, vou poner unha festa aquí de moito roquillo. Vou ler o primeiro poema do meu poemario, que se titula, por certo, Palabras Púdricas. Eu pensaba chamalo Palabras ao Lectorbo, parecía que era pouco inclusivo en cuestións de xénero, e poñerle palabras ao lectorbo e a lectorba parecía moi longo, e decidíme por Palabras Púdricas, non? E, bueno, o que fixe para facer este poema é un poema que sí pode considerarse conversacional, porque eu o que fixen é transcribir o parte de denuncia que me fixo a Patrulla de Vixianza Literaria. E que di así: sendo as 3:30 da madrugada do martes 13 de xaneiro de 1991, unha patrulla composta por 3 axentes do Servizo de Vixianza Literaria sorprenderon o poeta conversacional E. Calvo, maior de idade, solteiro, lendo a Luís de Góngora. O individuo foi detido no acto
é executado un rexistro exhaustivo do cuarto, séndolle ocupadas a un soneto da súa inspiración, b, un diccionario de rimas e c, as obras completas de Rosalía de Castro. No interrogatorio, o acusado confesou ter escrito varias silvas, un romance e unha cuarteta en Serventesios baixo o pseudónimo de O Cisne Namorado. Dase curso a correspondente denuncia. A veces como é a poesía conversacional, casi ni parece poesía, non? A quen poden ofender estes versos? A quen me molesta? Por favor. Houve un que me dixo, home, que 7 versos blancos son moitos versos blancos de Cristo. Se ainda fose canto, agora todo Dios entende de poesía. Agora somos todos poetas. Na verdade, a xente... O cubano, eu traducino do cubano ao galego, porque o cubano falo moi ben, non tamén entendo moi ben. Dixen que pa que vou a carne aos querer se hai poetas a dar por saco? Pa que? Non, somos pagos ou que? Como debemos saber. Bueno, este sí que é un poema totalmente conversacional. Este escribindo eu todo, para que sabes tamén como ven sendo a poesía conversacional e sutil, non? Isto non hai que entender. Unha maravilla. Capaz que diga, xa posto de o ridículo que non. Aquí, na cantina da gasolineira, entra un camioneiro, unha chaqueta de coiro e os puños moi peludos. A porta abriuse en silencio, pero ao pechar, retida por un freo que había moitos anos non vía unha mala pinga de aceite, reinxía nun son gradual descendente, non algo así como un... O camioneiro dos puños peludos achégase a barra e pide un licor café en vaso de tubo. Silencio roto polo reclamo dunha tragaperras ou o slot. Aquela o camioneiro comenta para a parroquia presente na cafetería. Que un día hace frío. Sí, moito frío, concede a parroquia. Para todo xeado. Todo xeado. As xudeiras, os chécharos, os tirabeques, os repolos, por non falar das leitugas. Non quedou a primeira. Sí, todo xeado. Daquela xudei desde a parroquia unha voz que tamén quería facer comentarios sobre os estragos que provocaran a agricultura, esas baixas temperaturas, e sentiuse. Sí, tamén xearon as flores. O camioneiro atragóase co licor café. Asómanlle vaguas polos ollos, caenlle mornelos, dulce, atragóas. Que caralho importa se xearon as flores ou non xearon as flores? Eu estou falando de cousas de comer, de chenchelos, repolos, tirabeques, xudeas. Teñen que ver aquí as flores. Unha poladeira, ao chegar, facer un cambio de rasante, aviscaron, alá, un pouco lonxe, un camión que estaba volcado na outra beira da carretera, e na beira contraria, viron a un tipo con chaqueta de cóndilo e gafas Ray-Ban
intentaba quecerse nunha luneiriña cativa que prendera ali con 4 carabos. Chegaron a súa altura, dixeron: está ben? Ben fodido eu estou, di o camionero. Pero levou algún golpe? Non levei golpe ningún. Golpe levou no camión e aí está deitado na cuneta. Vai, podemos axudalo en algo? Teño un par de rivais aí na cabina, se queredes axudarme, podedes escolleros, a ver se deitamos o camión tirando cos cavalos. Achégase o coche e volve cun termo de café con leite. Bota un vaso de café con leite ben quente e dille ao camineiro: tome, home, tome un cafetiño con leite para escorrentar o frío. Aquel ao camioneiro, mirando pro vaso de café, pregunta: leva gotas? E a muller respondelle: non leva, que nós non bebemos alcohol. Que carallo me importa se non bebes alcohol? Eu pregunto se leva gotas, porque se non levo gotas non o quero. Os dous levantan os 120 kilos que pesaba aquel mostrenco. Daquela o cabo Mosqueira levanta os seus lentes Ray-Ban e tiña os ollos dunha cor verdosa como as pozas que deixa a marea baixa nas rochas que están ao lado do mar, non? E contempla o rostro absolutamente amoratado do camioneiro que está xa a piques de morrer conxelado. Entre os dous, Moreno e Mosqueira, levan o home como poden Carolan Robert, pero daquela o camioneiro di: un momento, teño que mexar. Moi ben, pois, veña, dé a volta aí e mexe contra o penedo ese. Pero lembraba, aquel son, lembraba algunha paisaxe da obra do compositor francés Edgar Valés. Os gardas civis sentan o xente moreno, senta o camioneiro ali nunha mesa. Bueno, por mor da temperatura descontrolada que había no Land Rover, a mexerreira secara parcialmente e agora o mapa da Australia converterase no mapa de Sri Lanka, antigo Ceilán, un país insular asiático famoso pola produción de té e máis de canela. Daquela, o cabo Mosqueira pídelle a Rita que lle sirva un colacao ben quente ao camioneiro. A camareira pon diante dos ociños do camareiro aquel colacao fervendo e entón o camioneiro debrúzase contra a mesa. As gafas Ray-Ban escachan contra a mesa de mármore. Emite quedamente, polo contacto dos beizos coa propia mesa, un sutil "cago en Dios" e afoga nun mar de mágoas. Vichedes que bonita a metafórica? Vichedes como volvemos ao mar de mágoas? Ben,